A Policía Nacional investiga as circunstancias que rodearon o salto dun menor de idade dende a Ponte das Palabras ao Lérez, en Pontevedra. O rapaz foi rescatado inconsciente da auga. Foi preciso reanimalo e trasladalo ao Hospital de Montecelo. Que tal? Moi boa noite. Polo de momento descártase que se tratara dun intento de suicidio. De seguido ampliamos esta información antes titulares. Vilanova estreita a vixilancia para evitar as verteduras incontroladas de residuos voluminosos no espazo público. A Policía Local xa comezou a poñer as primeiras sancións. Ribeira habilita axudas para mellorar a autonomía persoal e a accesibilidade nos fogares. A convocatoria cunha partida duns 22.000 euros estará aberta ata o vindeiro 1 de outubro. O Concello de Poio será a partir de mañá o titular do treito inicial da PO 308 entre a Barca e o Casal de Ferreirós e o paso previo ao arranque das obras de humanización. Pontevedra celebra mañá a súa Batalla de Flores. Desfilarán 8 carrozas nunha cita que busca ser máis inclusiva, cun arranque sen música pensado para as persoas con trastorno do espectro autista. A praia de Carragueiro será este sábado escenario da 8ª travesía a nado Illa da Bensa. A actividade organizada polo Club Natación Boiro forma parte do circuito galego de augas abertas. Estamos nas novas do día, comezamos. Preocupación na Consellería do Medio Rural pola alta actividade incendiaria que se está a rexistrar en Galicia. Segundo María José Gómez, a diario, decláranse en territorio galego preto de 100 de lumes. A maioría deles, segundo Gómez, son intencionados. Estamos a ter unha altísima actividade incendiaria en Galicia. Si ben os lumes de finais de xullo eran moitos por causas pois agrícolas, tal, pois estes que estamos a ter nas dúas últimas semanas xa teñen unha clara intencionalidade na maior parte deles e así se está a investigar tanto por parte da UIFO como por parte das forzas de seguridade do Estado e pedo precaución, non? E chamar pois a como digo sempre, en canto se albisque un lume, pois dar aviso ao 085 para poder atallalo. Amplo despregue en Pontevedra onte a última hora da tarde para rescatar un rapaz que se lanzara ao Lérez. O mozo de 17 anos e veciño de Marín tirouse ao río por motivos que se descoñecen dende a Ponte das Palabras en Monteporreiro. O menor estaba en compañía doutras persoas. A voz de alarma saltou cando despois de tirarse a auga o adolescente quedou inconsciente e non foi quen de sair á superficie. Foi preciso activar un dispositivo de rescate no que os bombeiros de Pontevedra localizaron o rapaz que tivo que ser reanimado polo 061. Finalmente foi trasladado con vida ao Hospital Montecelo. A Policía Nacional investiga agora as circunstancias que rodearon os feitos, aínda que se descarta que se tratara dun intento de suicidio. Repito, tanto Policía Local como bombeiros no rescate en sí do menor que foi localizado en tempo récord e sacado á superficie, como pois na súa reanimación e estiveron practicándolle a turnos pois a RCP ata que chegaron os sanitarios, a ambulancia medicalizada e puideron trasladalo ao hospital. Nada indica que houvese nada extraño, que non fose voluntario, pero en todo caso pois a investigación agora sí que corre de parte da Policía Nacional, que todo se quede nun susto e que sirva para como aviso para a prudencia e evitar pois situacións tan perigosas como esta.
E tamén onte en Pontevedra celebrouse unha concentración en sinal de repulsa pola agresión homófoba denunciada hai unha semana. Decenas de veciños e representantes de asociacións e grupos políticos atenderon a convocatoria do colectivo Avante LGTB+. Ningún paso atrás foi o lema que presidiu a concentración na pancarta principal. Recordemos que a Policía Nacional mantén aberta unha investigación para localizar os autores desta agresión que se produciu o pasado 2 de agosto na rúa Benito Corval, en pleno centro da cidade. Foi ao redor das 6:30 da mañá e o berro de maricóns de merda, segundo relatou Avante LGTB+. A agresión ten dúas vítimas que presentaron denuncia na comisaría o luns día 4. Dende o colectivo piden colaboración cidadá para intentar dar cos agresores. O Concello de Vilanova intensificará a vixilancia para evitar o depósito de residuos voluminosos ou restos de obra nos contedores de lixo do municipio. O Goberno local e a Policía local detectaron un incremento destas verteduras incontroladas, polo que advirten investigarán para localizar os responsables e imporán as sancións pertinentes que poden acadar os 45.000 euros. Con llamar por teléfono para que se recojan en casa se pueden ahorrar una multa de hasta 45.000 euros. Y ahora ya viene la parte de amenaza. Medios para detectarlo y para castigarlo tenemos. No nos gusta aplicarlo, pero si hay que aplicarlo se aplica, porque tendremos que cortar eso en beneficio del resto de vecinos, que no tenemos por qué sufrir que las aceras estén atascadas, que se conviertan en sitios donde puede haber alimañas, ratas que transmiten enfermedades, focos de infección. No lo podemos consentir porque tenemos la obligación hacia el resto de vecinos de protegerlos. Y en vista de protegerlos, pues tendremos que sancionar. Ya digo, algunas infracciones han llegado infracciones, bueno, con unas cuantías de 400 euros. La norma ampara que se puedan imponer incluso sanciones de 45.000 euros. Pero bueno, nuestro deseo es entrar en la concienciación de la gente, que sepan que se está vigilando, que se está controlando, porque no nos ha quedado más remedio. Segundo explican, dende a Policía Local veñen detectando un incremento deste tipo de verteduras dende o mes de abril. Por iso, recordan a veciñanza que a empresa concesionaria do Servizo de Recollida do Lixo conta cun servizo de retirada de voluminosos. Neste caso é preciso chamar por teléfono para fixar un día e un punto de recollida, evitando así que os residuos queden moito tempo na rúa. No caso dos restos de material de obra, dende o Concello recordan que son as propias empresas que realizan os traballos as encargadas de xestionar este tipo de residuos. Chaman especialmente a atención dous casos nas parroquias de Baión e Tremoedo, onde se localizaron restos de uralita e amianto. Recordemos que está considerado un residuo especialmente perigoso para a saúde e que debe ser tratado por empresas especializadas, polo que nestes casos as multas poden ascender ata os 600.000 euros. Ademais de reforzar a vixilancia para evitar este tipo de verteduras, o Concello de Vilanova de Arousa pon en marcha outra campaña para concienciar da importancia de facer un uso responsable da auga. Dende o Goberno local poñen o foco na seca deste ano e no pico de consumo que se rexistra no mes de agosto. De aí a importancia de consumir de xeito consciente e racional. Pequenos hábitos que realmente poden marcar a diferencia, pechar as billas cando non sexa necesario, non tirar lixo no inodoro, non tirar aceites no vertedoiro, ducharse en vez de bañarse. E despois hai outra serie de recomendacións que de feito nos mandaron tamén dende a Mancomunidade, como por exemplo non vaciar sistemáticamente piscinas, restringir o lavado dos vehículos, pechar a chave de paso das vivendas cando estemos en longos períodos de ausencia. Estes cartéis os vamos a colocar en distintos puntos do municipio, nas propias instalacións da concesionaria de augas e na página web e en redes sociais. Vale.
A Corporación Ribeirense celebrará este vindeiro venres 2 plenos extraordinarios nos que se abordarán diversos asuntos de importancia para o municipio. O primeiro deles será ás 8 da tarde e procederase á corrección de varios erros correspondentes ao plan complementario do Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña, correspondente a este ano 2025. En concreto, a varias obras de ampliación de saneamento nos lugares da Ponte, en Artes e en Muiños, Oleiros, e dúas actuacións de renovación da rede de abastecemento de auga na Rúa Agriña, en Palmeira, e Mosqueiros, en Castiñeiras. Nese mesmo pleno fixaránse tamén os festivos locais pro ano 2026. A Alcaldía propón como festivos o 24 de xullo, Festa da Dorna, e o 17 de febreiro, martes de Entroido. Unha hora máis tarde, ás 9, os membros da corporación estarán tamén citados a outra sesión extraordinaria. Neste caso será o pleno solicitado de xeito conxunto polo PP e o PBBI para tratar a modificación número 2 das bases de execución do orzamento. O alcalde de Ribeira, Luís Pérez Barral, abordou a convocatoria de folga prevista para mañá mércores por parte das traballadoras dos servizos de axuda no fogar. Para o rexedor trátase dun servizo fundamental, polo que insta tanto a Administración Central como a Autonómica a que asuman as súas responsabilidades agora en mans dos concellos e garantan unha boa prestación deste servizo, mellorando as condicións laborais destas traballadoras. O alcalde ribeirense mostrou tamén a súa solidariedade coas traballadoras do SAF que mañá secundarán esta folga para reivindicar melloras nas súas condicións laborais, xa que, segundo el, realizan un labor básico para miles de persoas con algún tipo de dependencia. Sabemos que en datas recentes pasaba unha desgraza no Concello do Porriño, era asasinada unha traballadora de axuda no fogar e, por tanto, eso lévanos a Administración local aos concellos a exixir que a Xunta de Galiza volva a recuperar eses informes técnicos tan necesarios para avaliar en que domicilio se pode facer este servizo e tamén con que prestacións, porque as traballadoras de axuda no fogar deberían ter todas as garantías de seguridade e tamén ver melloradas as súas condicións laborais. Segundo el, trátase dun servizo público cuxa prestación é asumida actualmente polos concellos, polo que insta tanto a Administración Central como a Autonómica a que asuman as súas responsabilidades e financien conxuntamente este servizo. É unha competencia impropia da Administración local. Non deberían ser os concellos os que estean administrando este servizo esencial, basicamente polo custo que isto implica e que está repercutindo nas arcas públicas de todos os concellos. Neste caso, no Concello de Ribeira temos que investir aproximadamente €500.000 anuais en prestar un servizo que debería prestarse de maneira compartida entre o Goberno do Estado español e tamén a Xunta de Galiza. O rexedor informou ademais de que o Concello garantirá o servizo durante a xornada de folga de mañá, cun servizos mínimos. Que o Concello de Ribeira acaba de asinar un decreto para poder garantir uns servizos mínimos, que se preste ese servizo á poboación do noso Concello, nomeadamente aquelas necesidades máis imperiosas como son o aseo, a alimentación ou a mobilización de persoas que teñen unha mobilidade moi reducida. Eso vai a estar garantizado e entendemos que ao haber unha folga que nós tamén imos a cumprir con ese dereito que teñen todas as traballadoras de facer esa folga, pois tamén ese horario pode verse alterado en algunha circunstancia, pero en todo caso vai haber uns servizos mínimos para prestarlle á poboación do noso Concello. Por outra banda, o Concello vende a anunciar tamén axudas para mellorar a autonomía persoal e a accesibilidade nos fogares. A convocatoria destas achegas para que habilitou unha partida duns €22.000 estará aberta ata o vindeiro 1 de outubro. Para máis información, os interesados poden dirixirse ao Departamento de Servizos Sociais. Ribeira vende habilitar por primeira vez, en colaboración coa Deputación da Coruña, unha convocatoria de axudas para mellorar a autonomía persoal e a accesibilidade nos fogares das persoas empadroadas no Concello que teñan recoñecida a súa dependencia. En total destinarase a este fin uns €22.000, que poderán empregarse na adquisición de axudas técnicas, como é o caso de camas hospitalarias, guindastres ou cadeira de rodas, entre outras, así como tamén a adquisición de próteses dentais e audífonos ou adaptacións funcionais nas vivendas. Estamos falando de 3 tipos de subvencións ou de adaptacións, como poden ser
as axudas técnicas como con camas, con andadores ou con cadeiras para baños, pero tamén as adaptacións máis importantes que son a eliminación de barreiras arquitectónicas no fogar, melloras da accesibilidade para evitar que calquera persoa que teña unha mobilidade reducida pois teña o impedimento de sair ou de entrar na casa ou de poder salvar un piso de altura, non? E tamén, por último, unhas axudas de audífonos e próteses coas que pretendemos gañar calidade de vida. Sabemos que escoitar ou, por exemplo, alimentarse ben é fundamental e por iso pois destinamos tamén un pequeno apartado para ese tipo de axudas. Hai que pensar tanto en el enfermo como el cuidador, porque a veces nos olvidamos de esa parte del tema. El cuidador es la persona que está todos los días ahí y también sufre a nivel psíquico, pero tamén a nivel físico. As bases xa se poden consultar na página web do Concello e o prazo de solicitudes estará aberto ata o vindeiro 1 de outubro. Para información e tramitación destas axudas se pode consultar as bases de convocatoria na página web do Concello, pero eu lle recomendaría que se dirixisen ás dependencias dos servizos sociais, porque ali, con base a este programa, contratouse unha profesional, Elena, que vai a estar reforzando este programa, entre outros, para asesorar e axudar a cumplimentar este tipo de expedientes, para que as persoas non teñan tanta dificultade a hora de presentar a documentación. Tamén quería destacar que se ben a orden de convocatoria saiu agora o 1 de agosto e remata o 1 de outubro, os gastos son os realizados dende o 1 de xaneiro do 25. Quero dicir, se algunha persona ten realizado algún gasto ao longo deste ano, ten cabida nestas axudas. Voltamos de contado, non marchen. A estrada entre a Ponte da Barca e o Casal de Ferreiros no Concello de Poio xa é de titularidade municipal. A Xunta de Galicia publicou hoxe no Doga o cambio deste treito inicial da PO 308. Será efectivo dende mañá. A partir dese momento corresponderán ao Concello todas as actividades de xestión, mantemento, conservación e explotación. Tamén todas as funcións de disciplina viaria. Este traspaso de titularidade inclúese dentro do acordo asinado entre Concello e Xunta e que vai permitir a transformación dunha das entradas principais ao municipio. De feito, Poio ten en marcha o proceso para licitar as obras de humanización entre a Barca e Casal de Ferreiros, no que participan 8 empresas. Esta é a primeira fase da humanización cun orzamento de licitación de 1,7 millóns de euros. A previsión inicial continúa, polo que as obras comezarán a executarse a partir do paso de la Vuelta por Poio o 9 de setembro e prolongaránse aproximadamente durante un ano. Os traballos terán como principais obxectivos garantir a accesibilidade, dar prioridade ao peón e fomentar hábitos saudables. Entre outras accións, reordenarase o espazo público coa renovación do firme e pavimentación de beirarrúas, crearánse aparcadoiros, zonas de carga e descarga e estacionamento para persoas con mobilidade reducida e instalaránse zonas axardinadas e mobiliario urbano. O Executivo boirense ven de dar luz verde ao proxecto para a mellora dos accesos e servizos á praia de Mañóns. A actuación cun orzamento que ascende a preto dos 68.000 euros prevé a renovación do firme e a canalización de pluviais, que está a xerar problemas na actualidade. Segundo informaron fontes municipais, con esta obra búscase realizar un percorrido accesible e seguro ao areal. Actuarase nun tramo duns 180 metros da vía aproximadamente para dotala dun ancho de 8 metros. Tamén se construirán dúas beiras de 5 metros de ancho a cada marxe de chan compacto de area cemento para facilitar o estacionamento e a accesibilidade á praia. A actuación vai con cargo ao Plan Único Concellos da Deputación da Coruña.
O Partido Socialista de Pontevedra urxe o Goberno local a reactivación do Consello Escolar Municipal. Explican que este órgano de consulta levase en convocarse dende o 7 de novembro de 2017, o que significa din que o Concello leva 8 anos sen consultar, consensuar e planificar ningunha medida coa comunidade educativa de Pontevedra. É fundamental o que contemplamos nesta moción, que é que o Concello de Pontevedra reúna ao Consello Escolar Municipal. Reúna, por tanto, as direccións dos centros, reúna aos pais e as nais, reúna aos representantes do movimento asociativo e entre todos e todas podamos falar, comunidade educativa e Concello, en como podemos mellorar a escola pública en Pontevedra durante os próximos anos. Por lo tanto, levamos 8 anos sen consultar, sen consensuar e sen planificar ninguna medida coa comunidade educativa de Pontevedra. De feito, a última sesión dese Consello Escolar Municipal foi unha sesión extraordinaria para modificar a zonificación dos diferentes centros escolares. Cousa que, bueno, a meu entender, ao noso entender, tamén é algo que igual é importante falar cos centros educativos, se é correcta a zonificación a día de hoxe. O Consello Escolar Municipal é un órgano de consulta e participación dos sectores afectados na programación do ensino non universitario e na planificación dos centros escolares pontevedreses. No seu seo abordanse cuestións como os convenios de colaboración coa Xunta ou con outras administracións, actuacións ou normas municipais que afecten as actividades complementarias e extraescolares dos centros educativos, como o transporte escolar, o plan madruga ou os comedores escolares, a situación dos centros educativos ou a priorización das obras de mantemento. Agora o PSOE rexistrou unha moción reclamando a súa renovación e reactivación para poder planificar o curso escolar 25-26. Ademais, os socialistas creen necesario que este órgano se convoque de xeito regular e continuado, celebrando unha reunión por trimestre. Lousame vende clausurar o programa Leisure Activities in English, unha iniciativa gratuita promovida polo Concello que incluíu unha gran variedade de actividades educativas e de ocio. A proposta estivo impartida en inglés por Seña Jordanova e Oksana Yeritsaya, as dúas voluntarias do Corpo Europeo de Solidariedade que estiveron este verán en Lousame, en colaboración con integrantes do voluntariado xuvenil da localidade. A concelleira de Xuventude de Servizos Sociais, Silvia Grafojo, e o concelleiro de Protección Civil, José Antonio Cés, foron os encargados de clausurar esta actividade que contou coa participación de 30 nenos e nenas de entre os 6 e os 11 anos de idade. Pontevedra celebra mañá a súa batalla de flores. Arrancará ás 7 da tarde co seu percorrido habitual polas rúas Loureiro Crespo, Benito Corbal, Cobián Rofiñac, Padre Amoedo e Bos Aires. Un trazado polo centro da cidade que obriga a poñer en marcha un dispositivo especial de tráfico. Así, a Policía Local cortará o tráfico ao longo de todo o percorrido entre as 6 da tarde e as 9 da noite. Compre lembrar que a Policía Local de Pontevedra solicita a colaboración cidadá para que non se estacione no percorrido da cabalgata e que se preste especial atención á sinalización vertical circunstancial que modifica o réxime normal de utilización da vía. Nesta ocasión, a Batalla de Flores contará cun total de 8 carrozas acompañadas de grupos e charangas musicais e de animación de rúa. Ademais, o primeiro tramo entre o inicio e a pasarela do tren 12 de novembro farase en silencio, pensando nas persoas con trastorno do espectro autista. Eso, son rúas moi céntricas, tanto Loureiro Crespo, Benito Corbal, Cobián Rofiñac e todas as perpendiculares que dan acceso e saída, polo tanto que a xente teña esa precaución de non achegarse ou se teñen que sair antes das 6:30 da tarde e entre as 6:30 e as 8:30 ese par de horas pois que a xente intente acceder por outras zonas ou non ir cara a esas rúas para garantir o bo desenvolvemento da Batalla de Flores, que sabedes que xa un desfile tradicional nesta cidade que se repite todos os anos e creo que a xente xa conta con el. Falámoslles agora de deportes. Esta mañá presentábanse en Boiro a 8ª edición da Travesía Nado Illa da Bensa. A proba terá lugar este vindeiro sábado baixo a organización do Club Natación Boiro. Agárdase unha participación superior aos 150 nadadores, sumando todas as categorías en competición.
O Club de Natación Boiro volve a organizar por 8º ano consecutivo a travesía nado Illa da Bensa. A proba terá lugar este vindeiro sábado 16 de agosto na praia de Carragueiros. Está enmarcada tamén no circuito galego de augas abertas e constará de 3 distancias distintas. Que coincide ca 7ª etapa do circuito galego de augas abertas. A proba consta de 3 pruebas, unha de 3.500 que será para absolutos, máster e infantiles, a de 1.000 metros que para amateur ou aficionado e rapaces de infantiles hacia baixo, alevín e benjamín. Os benjamíns entran tamén nunha prueba de 200 metros. Na presentación tomou parte a directora de Relacións Institucionais de Gealsa, Margarita Hermo, unha das principais empresas patrocinadoras do evento, quen animou a disfrutar nesta travesía. Animar as persoas a que se acheguen ata Carragueiros, a disfrutar da fermosa praia que temos ali e a disfrutar tamén deste espectáculo que é a travesía de natación. De verdade que é un espectáculo que no que vemos a nenos, nenas e non tan nenos e nenas xa máis maiores facer un esforzo nesas augas, facendo esa competición nun entorno, insisto, dunha beleza impresionante e que ao redor tamén necesitan o calor do público porque a auga van a encontrar fría. Na organización colabora tamén o Concello, dende onde aproveitaron a ocasión para destacar o bo traballo que realizou o club ao longo de toda a temporada. Cada 2x3, mellor marca galega femenina, mellor marca galega masculina, a Cordemora de Memoria, Nediusca, Brais, Canosa e outros tantos deportistas do clube que están, a verdade, que están sendo o orgullo deste concello a nivel deportivo, en este caso do deporte da natación, non? Dende a organización destacaron o apoio das numerosas casas comerciais que colaboran co club para poder desenvolver esta proba. Agárdase unha participación superior ás 150 persoas, sumando todas as categorías. E ata aquí chegamos coa edición de hoxe das Novas do Día. A actualidade volve mañá a Canal Rías Baixas a partir das 9:30 da noite. Sexan felices.